A ver se o programa funciona. Sí, estásenos vendo. Xa estamos ao aire. Sí, estásenos. Moi ben. Bos días a todos e aquí estamos nun primeiro podcast de entrevistas que polo de agora está montado un pouco de forma provisional, pero pensei que era moi pertinente porque hoxe traemos aquí a unha persona moi especial que é Jesús Hernández, era? Ández. Hernández, que é o editor principal de Jesus Editorial. Para comezar, antes de facer as preguntas e de falar un pouco, deixarche falar a ti, do que queira, vamos facer un pouco de introducción ao que foi históricamente o manga gallego, se te parece ben. Sí. Ui, escuiteiche un pouco con retraso, pero bueno, non pasa nada. O primeiro que saliu, o primeiro que existiu, o primeiro que nos chegou foi de Edicións do Cumio, que nos chegou Bícame Profe. Pa quen non o tivera daquela, porque é unha edición moi bella, 2008, foi un manga yaoi que trouxeron a principio de todo, que foi un pouco pioneiro e que por desgracia quedou inconcluso. Publicaronse 4 volúmenes de 10 que eran en total e non se chegou a publicar nada máis, incluso cousas que xa tiñan licenciadas, como a Chicho Terremoto e tal. Logo, que isto é un manga xaponés propio, o que sería un manga. Isto é un manhwa coreano que nos chegou da man de Rinoceronte Edicións, que foi unha obra que dentro cabe unha obra típica do que sería o banda deseñada cómic máis mainstream, unha obra como moi querida, moi recoñecida, digamos que máis que ser un intento de traer manga a Galicia foi como unha excepción que fixo, pero que moi ben. E logo agora, por primeira vez na historia, temos unha editorial especializada en manga gallego, que é a túa. Mira, que aquí temos que completamos un pouco, tivemos Xapón, tivemos Corea, agora temos China, Hong Kong, para ser concretos. Que esta obra algún día volveremos ver. Bueno, de primeira pregunta, o, o, o evidente é como se che ocurriu, como nasceu isto. Pois mira, eu estaba en fansubs e tiña un, pois comecei a traducir o Dragon Ball clásico en galego en 2024 e dixen, oye, por que non hai manga en galego? Entón non foi ata 2025 en setembro que puiden comezar a editorial. Sí, editorializar. Sí, Como se chama? Ti, ao final isto montáchelo ti pola tua conta. sí. Sí, sí, moi ben. Por exemplo, esta obra comentáranos que ti, como tiveches falando con editoriais, ti como falaches con editoriais? Fuches directamente falar coas japonesas, falaches con intermediarios, como foi ese proceso de que che levou á conclusión de publicar isto por un artista independente? Pois mira, para publicar un manga tes que ter historial de mangas publicados. Pois dixen, pois vou falar a todos os artistas independentes e levoume 3 meses. Sí, que te veches falando aí, supoño que barallando un montón de artistas, que fixeches propostas e demais. Sí, estiven 3 meses falando e a indo a portas. Como se di? Desculpa, que teño aquí apuntadas preguntas no móvil. Pero sí, máis que nada, por exemplo, ti, cando fui da creación, ti, por exemplo, entras na túa web e unha das cousas que pon é manga independente. A ti realmente, aparte de por practicidade, como dis ti, de que non te chamas editoriais, ti tiñas esa intención ou esas ganas de publicar obras independentes e as sigues tendo? Ou vas a entonar ou preferir máis obras máis, eso de editorial, clásica, que logo a mellor ten anime ou tal? Ou
polas dúas? Pois cando eu estiven buscando artistas, vin moito po potencial e dixen: "Pois vou apostar por eles, xa que non teñen moitas oportunidades". Pois sí. Por exemplo, é o que vimos, ti, por exemplo, apostaches por un artista que ten o seu nicho, que ten o seu tal, pero que, por exemplo, non é tan seguida, non é tan coñecida, non ten ninguna adaptación, nin un tal, pero apostaches por ela. E para min, é o que che digo, algún día volveremos ver, parece unha boa obra. Un manga Non, divertido. ela apostou Apostou po por vos? por min, sí. Pois mira, ao final, eh, entón ti encantado con ela e coa colaboración. Sí. Mm, non as fan encontrado, tiñas apuntas, pero vou a tomar. Total, da igual, teños na miña cabeza. Por exemplo, ti durante este tempo esta copia, é unha copia que pon aquí edición limitada de inauguración. Ti, por exemplo, comentabas que os gastos iniciais de montar a editorial foran moi grandes. Eu, por exemplo, que xa son escritor e teño traballado con editoriais, máis ou menos pode facerme unha idea, pero poderías comentarlle a xente, por exemplo, que a mí incluso me teñen preguntado porque incluso pensaron que eu era ti, pero non é así, o sea, a xente, as redes falles unha cámara de eco que non se entera, digo, poderías contarlle a xente que gastos e que cousas tal, para que se faga unha idea? Pois mira, para imprimir un libro tes o ese moita cantidade o saltache por 90 € unha copia. Tiven que imprimir 90 € nunha copia só para ver como ma maquetalo todo. Mais logo pagar 100 € polas licencias tipográficas xa son casi 200. E logo imprimir 100 copias máis os dominios, o hosting, todo suma. Mm, sí. E ti, por exemplo, esta obra non has, a diferencia de moitas editoriais que tal, ti por exemplo, esta vez eiche sin ninguna subvención e ninguna axuda de ninguna entidade. Non, puxenos os cartos da miña man. Pois mira, ao final máis meritorio. Tamén motivo de máis para xente que teades no directo de apoiar aínda máis. Como se chama? Ti, por exemplo, agora tiveches falando deste proceso que che levou ata ahora, e ti agora que vas facer? Ti, por exemplo, eu só sen, pero digo, ti contes a xente, ti cale os plans que tes de aquí aos meses con esta obra e coas siguientes. Esta hora, en maio ou xuño, pois sacarei a versión oficial co ISBN, xa que recuperei gastos, eses se reinverten todo. E logo ya no verán ou se vai ben sacar outro obra. Tiveches falando con outros autores ou, en plan, como dixeches ti, autores con moito potencial independentes, ou tiveches buscando algo máis editorial clásico? Se fose editorial clásico, entrar costaría varios miles. O sea, 2000 ou 1000. Só para comezar. Sí, sí. Ao final, se enche unha tirada, é a que tens que facer. Sí, Nese sentido, supoño que, claro, de momento ti non podes competir xa non directamente con editoriais grandes españolas, que non podes competir tampouco cunha editorial grande gallega. O sea, de momento non? empezas pouco a pouco, isto é o que vamos ir vendo. Sí. Quería preguntarche, ti apuntaches neste caso por unha artista hongkonesa, que é algo bastante atípico, polo menos por aquí en España non é, normalmente non se move nada por ese tipo de tal. Ti gustaríache especializarte en Xapón ou vas ir variando asiático ou incluso occidental con estilo manga? Con con que teña estilo manga, a min váleme calquera obra que teña potencial. Pois mira, e de momento, que tal está indo? Pois vendín creo que o 50 por cento. Así que quedan 50 mangas. Mira, como se chama? Ti crees que a xente está collendo ben? Eu penso que sí, porque xa, xa ves que non te tirei polo ISBN. Eu pensaba que non sería tantas vendas.
Sí, ao final o sistema literario galego móvese moito polo físico. O sea, se foras eh, tal, o sea, por se publicas algo que a xente quisera, pero ti isto se asento ve no Alita, pues claro que so pilla. Isto asento ve nun Expotaco, claro que so pilla. Pero se non o ve, é moi difícil chegar a xente. Que isto Sí. é algo que notamos todos que traballamos co gallego. Nese sentido, ti ahora mismo estás en pleno tal. Ti ahora mismo a túa ocupación total é editorial. Non, estou facendo prácticas en FP. Así que tal ahora mismo compasinando Sí. con outras cousas. Desculpa. Eh, por exemplo, ahora que xa nos comentas máis ou menos como fui e como tivo indo e tal. Ti ahora, con estes plans que tes, ti ahora mismo tes seguro ou, por exemplo, tes un plan de aquí a, eu que sen, a 2 anos, con fan moitos, ou ti vas a ir vendo, en plan, tipo, vas a sacar isto, vas a sacar outro, se ves que non vai, bueno, siga a vida, esa está. Te plan de aquí a 3 meses coa este proxecto, porque de depende das vendas, depende do público, de que isto siga ou non. Sí, ao final, sen público é moi complicado. Ti, por exemplo, ahora con todo este con, to, con todo este proxecto, chegouche a alguén a falar, o sea, falou contigo algún o sea, entendo que libreiros non polo tema de ISBN, como dixeches, pero digo, petou na túa porta alguén, algunha tenda, algún Sí, conselleiro de lingua, algún dous responsable de lingua. dous librerías falaron comigo. Claro, pero comentaches o problema, Non, non? non, eles viron a mí e dixeron: "Cando saques o ISBN, mándanos X". Mm. Sí, ao final, é o que che digo, eu, por exemplo, eu tiveno comentando a túa editorial con profesores, incluso me comentaban, cando sal avísame, porque eu a meus, claro, aos seus alumnos que lles gusta o manga, pues claro, el distín, pues queremos tal, ao final un profesor de gallego fai o máximo porque a xente, os rapaces teñan enganchado a isto. Claro, nese punto, ti ahora mismo ofreces algo diferente, que como non podes apostar polo grande, estás apostando por cousas que é moi difícil que unha editorial aquí aposte, porque é algo independente. Eh, ti ahora mismo xa estás en contacto con varios ou digamos que aínda non tes planexado e irás vendo? Os verei vindo porque non hai mercado como tal, e as librerías dicen: "Pois dame 5 ou 3". No, no, eso digo sí, pero digo en plan, ti por exemplo que falaches de publicar unha seguinte obra, te digo se desativeches mirando autores e falando con eles ou de momento aínda, Ah, sí, sí, pues mira, ao final eso, sí, aléronos a todos. sí. Ti por exemplo tes algunha noción de xaponés ou algún contacto que che permita tal ou vas full inglés? Pois depende, porque para publicar xaponés tes que publicar antes un manga xaponés, porque non vai outro. Bueno, a ver, se fas autores independentes, Sí, se falas con ele e che coma todo, o sea, aí los arransades e vos lo comedes. sí. Pero bueno, pero sí, a verdad é que dá justo. A final é un proxecto que non había, porque non había, é moi difícil. Ti, como se chama, agora mesmo con estas copias, ti unha vez xa saques o ISBN e tal, pensas ir a eventos? En plan tipo Pois sí, Expotaku e tal, Narón, ese tipo de cousas. Sí, sí. vamos ver. Pues mira, pues eso, a xente que che siga en redes sociais para estar pendente, porque ao final eu creo que hai moita xente que polo que se lle dá pereza comprar en tendas ou en tal, en cambio nun evento sí que se anima. Sí, así ve o manga e se lle gusta, Sí, sí, sí. Pero bueno, ti ahora mismo,
Tiña... Vou mirar a ver se hai preguntas do chat, porque, por desgracia, como che ton vendo a ti, non che ton vendo o chat de YouTube. Moi boa, Sanso. Escoitaseche super baixiño. Ui. Ui, pois sinto moito se se me escoita super baixiño. Mentre se che escoita a ti ben, iso é importante, pero de momento non hai ninguna pregunta, tampouco tal, pero digo, ahora me gustaría saber ti a xente que aínda non apostou pola obra ou non lle deu esa oportunidade, ti que lles dirías? Ti como os animarías a dicirlle apostade por ela, ledia, é unha obra boa? Ti que lles comentarías? Recomendo que esperen a versión co ISBN, xa que vai ser a oficial. Non queres vender as 50 que xa tes? Bueno, se a xente non confía por iso, pois recomendo que espere. Bueno, o sea, ao final sabes que a xente desconfiada sempre, pero digo, ti, eu creo, sinceramente, despois de ler, eu creo que esta xa é unha edición boa. Xa é un bo cómic, así. A min ten cara de ollos. O sea, non crees? Sí, aunque tiene eses erros, pero bueno. Bueno, eu creo que ti ao final, por exemplo, ahora mismo en Coruña Autobán hai moitas obras que están peor maquetadas e con máis erros que esta e a xente gustan igual, porque ao final o que importa é a obra, non pequenos detalles. Sí. Pero bueno, pues despois desto a verdade é que non sei se habería moito máis que dicir. Ti hai algo que che gustaría comentarlle a xente ou que ti crees que a xente lle sería interesante que ti lles contaras? Penso que no, porque creo que xa dixen todo. Sí, xa dixeches todo, pero bueno, Sí. se queres, miro por unha última vez a ver se hai preguntas e senón o que facemos é que ti sortees as copias e xa facemos como fixemos da vez anterior. Como? En plan, eu, hoxe, en teoría, eu dixen que ia sortear 3 copias, e vamos a sortear. Ah, Non te acordas que che comentara? sí. Pois eso, sin fallo, en plan, vou mirar se en Telegram ou en Twitter hai algunha pregunta máis. O a formato manga engade algunha dificultade ao proceso de edición? Preguntan dende o chat. Non. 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 Bueno, aí tes a túa resposta. Tamén é verdad que unha obra en branco e negro tampouco te estás publicando un manjo a color, que esos son máis cartos, como dis ti, Sí. e máis complicacións de negociación. Pero, bueno, ao final... Ademais, esta obra sí que ten o rollo de que está feito ao revés, pero, por exemplo, eu non sei noutros países asiáticos, ou se, por exemplo, publicas occidentais con estilo manga, pode que incluso tean con sentido normal. Ao final, eso depende da obra. Sí. Pero bueno. De momento parece que non hai nada. Pois mira, se queres, podemos facer unha cousa que como estamos aquí en directo e o junto sería premiar a xente que che está vendo e que queres coitar o que tiñas que dicir, facemos unha cousa. Ti colles, preguntas algo ao público e os 3 primeiros que che respondan por redes regalas a copia. E logo xa facemos como fixemos comigo. Parece ben? Sí. Pois deixo. Vale, a pregunta é que máis non, que tema de manga che gustaría para o seguinte obra? Pois a sabedes, xente, ide ás redes sociais de como se chama, de Jesus Editorial, respondedeslle isto. Agora co que estabas comentando, unha das últimas preguntas que che quería facer é: a ti hai algún xénero de manga que che guste especialmente para traer? Shonen. Shonen, pelexas. Sí. Non,
Non é Sí. o máis habitual no independente. Bueno, pues hay, hay varios. Hai varios, pois está Mm, guai. Sí, sí. Como se chama? Ti, respecto a eso, ti dentro, por exemplo, xa falamos de que hai obras que son moi impepinables traer, o sea, One Piece, aínda que che deran ahora carretadas de diñeiro, sería imposible que trouxeras One Piece. Pero ti hai algunha obra, non das que tes negociando ahora, porque entendo que eso é confidencial, pero digo, hai algunha obra que pequena ou tal que che faría ilusión traer, aínda que sea difícil, aínda que dixeras, teria que traballar moito, pero gustaríame traer este manga pequeno, este tomo de aquel autor. Sí, hai un que sempre dice, non, que o vou publicar eu, non creo que de máis xente, pois ese ten moito potencial. Ah, claro, dis un independente. Sí, Pois mira, alégromo. Ao final, pues, é o que temos que apostar todos por potencial cando somos pequeniños, porque polos grandes apostan os grandes. sí. Pois mira, falando desto, ti hai algún o sea, ti, por exemplo, interesaríache traballar con obras de aquí, por exemplo, ou occidentais, no sentido de que eu, por exemplo, aquí teño obras, como por exemplo esta, que é o destino de Kameko, que ten un estilo japonés, non é moi manga, a verdad, é máis que o imita, pero ten un estilo moi occidental, e logo está que é de Cristian F. Curuncho, que este sí que é un estilo full manga, full que tío lees, como leerse One Piece, basicamente. Ti, ao final, o que che quería preguntar, ti gustaríache apostar por autores de aquí ou de momento dis, prefiro apostar por un señor xaponés ou cun señor coreano, xa solo por un caso de que aquí xa hai e ali, por exemplo, que chegue aquí é moi difícil. Depende de puxado, porque se vos aí dices, "Buah, este parece que a xente lle gustará", pois dá igual de que país sexa. Si, ao final, hoxe en día, pasa igual nos videoxogos. Cantos xogos hai que son JRPGs e son daneses ou australianos, pero son J polo estilo. Sí. Pois o manga é un pouco o mismo. Pois nese sentido, a verdade é que creo que xa non hai moito máis que preguntar. Ao final, eu creo que calquera que como se chama, que escutar este podcast xa sabe un pouco o que ven con este editorial. Manga independente, sobre todo calidade, sobre todo cousas diferentes e novas, é o que ten que apostar se quere ler as túas obras. Pois mira, nós estamos moi contentos de que tal, non só eu, a verdade é que eu a maioría da xente que yo dixen está contenta. Creo que cando publiques con ISBN vai explotar bastante, así que dende aquí estaremos pendentes e a verdade é que moi contentos. Grazas. Bueno, pois con isto vou mirar por unha última vez o chat e se non hai nada máis que dicir, pois despedímonos. Non, de momento non hai ninguén máis no chat, pero mira, unhas cantas persoas que nos viron, uns cantos likes, e mira, pois é o que nos levamos. Pois eso, moitas gracias por vir, encantados de ter a Jesús por aquí, e esperar máis cousas. Eu ahora mismo von seguir recomendando esta obra, e von seguir dicindo a xente que a lea, pero tedes que lela. Así que a seguir apostando polo manga independente, máis en gallego. Vale. Moitas gracias, e chao. Moitas grazas pola oportunidade. Nada, gracias a ti.